Bueno, indícanme a nosa presidenta e a coordinadora destas xornadas que temos casi unha hora para 55 minutos para o debate, o coloquio, máis que debate, pero bueno, polo tanto, son todos os presentes donos da súa palabra e do seu tempo. E, polo tanto, abrimos o turno de intervencións. Aurelia. Espera, aí o micro. Bueno, casi, que añá non fixemos, pero casi os que interveñan que dean o seu nome para, digamos, para que todos os coñezamos. Aquí, a Aurelia e a Balseiro coñecemos de sobra, pero mellor a outros non. Gracias, compañeiro Sierra. Bueno, nada, simplemente unha reflexión que, visto que xa chegamos casi ao colofón desta xornada, basicamente, primeiro, compre felicitar pola organización, Angelines, Esperanza, espectacular, e, por suposto, os anfitrións do Consello da Cultura Galega. Teño que decir tamén que os niveles dos relatos, dos relatores que se viron ao largo da xornada, pois moi ben, moi positivo, unha sorte chegar a este foro para compartir non só teoría, sino tamén praxis museolóxica desde todos os niveles, non? Desde casi a meta museística, como logo tamén todos os proxectos concretos e demais. Non obstante, a pesar de que digades que temos unha hora, claro, os de Lugo necesitamos esa hora para ir en camiño, pero bueno, o que tamén quería decir é que se me fixo curto, no sentido de que quizáis, o mellor e como proposta, quizáis ou prolongala a 2 días ou facer un encontro similar anualmente, quero dicir, unha colaboración entre os dous consellos para que todos os profesionales, como a nós, tamén os que van a ser e tamén os que foron e os que serán, como decía, que estuveran imbricados. E, bueno, como tamén aquí na mesa botei de menos que a miña compañeira Encarna rematara a súa exposición, pois vou aproveitar esta intervención para darlle a posibilidade a ela de que remate, faite a idea de que che fixe unha pregunta Encarna e te remata porque realmente deixache unha serie de puntos interesantes para desenvolver e seguro que a todos nos gustaría oír. Isto é Rede, isto é compañeira. Bueno, unha das cousas que sí que nos gustaría era que últimamente... Bueno, non, é compañeira e Rede. Aparte, outras cousas é a omertá, ese silencio, pero isto é voz e en aire. Mirade, unha das cousas é que xenerando redes, unha das grandes preocupacións que temos nos últimos tempos é o traballo da interseccionalidade das desigualdades. Isto ten que ver tamén ca sustentabilidade, é dicir, xa que estamos incorporando e traballando novos relatos dende o punto de vista da investigación, ter en conta eso, non é o mesmo agora que sacamos todos os relatos de mulleres, pois ter en conta que non é o mesmo ser muller, que muller no rural, que muller lesbiana, é dicir, incorporar a interseccionalidade nos nosos traballos. Despois, unha das cousas, xa non tanto falar de nós, ni do que fixemos ou do que facemos, ou por que unha rede que presta servicios, que axuda, é outra fórmula moito máis sostible das 4 dimensións da sustentabilidade, a sustentabilidade económica, social, medioambiental e tamén a propia política, non? Pero, a hora de poñer o foco, botamos en falta unha das grandes carencias da situación dos museos de Galicia, aínda que noto que hai moitísima diferencia, agas excepcións. Vexo, por exemplo, como avanza de maneira sobresaínte o Museo de Pontevedra, pois non é porque acabe de falar, pero tamén os provinciais. E, sin embargo, vexo que, a pesar do esforzo que estades facendo as profesionais que dependen de outras institucións, a soedade, o silencio, e en que, é dicir, o que é a dotación, parece que esas administracións, agas Coruña, non vou a mencionar o Castro de Viladonga, que yo comentaba antes, que están funcionando de maravilla, pero sí que vexo que hai pouca dotación a nivel tanto de recursos humanos como e logo a nivel de buscar tamén unha sintonía de museos con distintas titularidades no noso territorio.
A maior parte dos museos pequechos da provincia de A Coruña, por exemplo, son unipersonais. É dicir, que supón eso? Que esforzo? Que soedade? Por iso esa necesidade de compartir con todas as traballadoras e traballadores que están en eses museos e que necesitan que nos apoyemos e buscar tamén fórmulas para ofrecer á administración. Eu creo que aí tanto o Consello Galego de Museos como o propio Consello da Cultura poden instar ás administracións pertinentes a que discurran e que hai outras maneiras de xestionar os museos para que estes modelos que hai, que non é pechar ou abrir, é dicir, un museo sin persoas non é un museo, vale? Pero creo que esa é unha das grandes carencias. Despois, o tema do sistema documental, é dicir, falamos de que un museo ten que investigar, ten que documentar, pero que pasa cos sistemas documentais? Aí, agás os museos que dependen, neste caso da Xunta, como a nivel estatal, que teñen o Domus, o resto, a verdade é que o pasamos bastante mal, porque de alguma maneira nos agora, a nivel de biblioteca e arquivo, vale, a nivel de outras coleccións estamos instaurando en breve o MECA, tamén como software libre, estamos buscando ferramentas gratuitas, porque sabemos que dentro de nada unha ferramenta que va a pasar como Domus, que hai que pagar unha licencia por ordenador, é insostible para os museos, se xa non podemos ter persoal. E logo, onde está o sistema documental? Creo que é importante traballar e invertir, e aí sí que creo que tamén dentro do Consello da Cultura podían botarnos unha mão como mediadores á hora de falar tamén cas institucións, e agora mesmo que xa hai unha lei, o sea, que creo que sirva de folla de ruta. Falábamos do que son os tres pilares, non? Despois, a problemática dos almacéns, é dicir, a maior parte dos museos de todo o territorio temos uns problemas gravísimos para albergar o que son as coleccións. Entón, o que falaba Aurelia de que plantexar non solamente o que facemos, o que podemos facer, ou como nos organizamos frente a ese metro cuadrado, de que problema temos e como podemos acadar unha solución, senón como podemos acadar solucións compartidas nos problemas que vamos detectando, non? E que é maravilloso poder compartir, porque unha cousa é nós no noso día a día que miramos a nosa propia realidade, que dice, jo, que mal estamos, que tal, comparaste e, buah, todavía hai peor ou todavía hai mellor. Pero tamén ver que fórmulas hai de traballo colaborativo e de buscar ferramentas tamén para facer máis sostible a xestión. E xa que levamos tantos anos e todavía non acadamos unha solución, cada vez van xurdindo novas inconvintes, non? É dicir, agora legislamos para ter o tema do número de prazas, o número tal, a privatizar, convertir a educación dun museo nun servicio, sendo unha función troncal e transversal. Como podes xenerar lazos e comunidade se o propio persoal que traballa nos departamentos de educación hoxe teñen un contrato e mañá teñen outro, e cunhos, ademais, en algunhas ocasións, cobrando pouquísimo, en outras tamén porque non hai outra maneira tamén ás veces, incluso formando parte da administración, sendo persoal, falaba antes alguén de eses auxiliares de, como era, quen alguén dixo hoxe, auxiliares de asuntos xerais, o sea, auxiliar polivalentes, dice, un auxiliar polivalente, que é iso? Sí, que un auxiliar, a ver, é que é unha figura, é dicir, todo terreo, cando que estamos a falar de profesionais específicos. Creo que era lanzar estas e aproveitar que estamos aquí cando falábamos do Banco de Peixes para que participedes e para que, bueno, pois, que de que maneira podemos axudarnos, non? O sea, nosotros os 4 museos, realmente o Museo do Mar, que decíamos foi creado tamén por un grupo de cativos e cativas, acórdase no ano 69 crear como museo, pero, lóxicamente, se non houbera outra infraestructura, non podría ser museo. Entón, de que maneira podemos buscar miradas máis sostibles e aproveitar a savia nova de xente que está entrando e a experiencia dos que xa nos estamos indo ou os que xa se foron xubilados para, entre todos, pois eso, compartir sabiduría e coñecemento para dar o problema e a solución, porque de nada sirve plantexar problemas e formatos de solucións que podamos acadar o que se nos poda ocurrir, era eso, nada máis. Vale, gracias. Gracias, Encarna. Alguna intervención máis? Sí. Eu solamente, un paréntesis para o que acaba de decir. Eu dicía, tal vez un pouco provocativamente, pero, bueno, tamén é o que toca, que non podemos dicir que en Galicia teñamos realmente un sistema galego de museos.
Entre outras razóns, precisamente por eso, o exemplo de Domus é manifestamente un exemplo desa carencia de concepto de sistema, que como dice a teoría de sistemas, é unha rede de vínculos, a estrutura e un proceso de accións, que é a función. E iso, unha teoría de sistemas, é o que define un sistema, que é un concepto tomado da biología, por outro lado. E, entonces, en ese sentido, ese é un exemplo, pero tamén, digamos, dices que o Consello Galego de Museos pode instar da Administración. Claro que pode instar, se pode instar o que se queira. Outra caso é o fructífero que sexa. De feito, estamos celebrando estes coloquios, digamos, a marxen da propia Administración, cando no pasado era quen o sostiña. É dicir, que iso desapareceu. É dicir, que realmente, de alguna maneira, hai unhas carencias estructurais que afectan as administracións públicas en xeral, pero que evidentemente son os que impiden que eso que con toda a boa vontade ti expresas teña, digamos, hoxe esperanzadora viabilidade, por decirlo de alguna maneira. Nada máis. Felipe Arias. Non son preguntas, son preguntas, son opinións ou constatacións, me gustaría facer un par delas. O primeiro, insistir no que insistí moitas veces, o valor que ten, o mérito que ten o traballo que fan museos como o da Capela, como o Museo da Fonsagrada, como o Museo de Melide ou como o Museo da Limia en Vilar de Santos, por poñer 4 exemplos. Porque fallan o seu traballo, non son grandes museos, non teñen un equipo profesional, non teñen medios, por suposto, pero traballan moito co territorio, traballan moito no seu territorio, fan moito polo seu territorio, pola súa comunidade, pola comunidade que teñen cerca. A mellor, efectivamente, non están construindo literalmente comunidade, porque a comunidade son eles, e estes museos son os que teñen moito mérito, e porque no panorama museístico galego desde hai décadas sempre hai sempre nos queixamos, por exemplo, os museos da administración, os museos da Xunta, nos queixamos que a Xunta nos ten abandonados, nos tiña abandonados, non sei agora se os ten abandonados ou non, pero o caso é que nos queixamos os museos públicos que máis temos, e son estes pequenos museos que fan un traballo tremendo, os que teñen moito máis mérito que os museos que dependen das grandes administracións públicas. Recordo algo que xa dixen unha vez en Pontevedra, perdón por que alguén seguro que xa mo oíu. Segismundo, en La vida e sueño de Calderón de la Barca, cuentan dun sabio que un día tan pobre e mísero estaba que solo se sustentaba de las hierbas que cogía. Habrá otro, entre sí decía, que más pobre y triste que yo, y cuando el rostro volvió, hay otro que iba cogiendo las hierbas que él arrojó. Algo así, literalmente, seguramente non. É dicir, a todo hai graus. Hai xente que fai moitísimo traballo con moitísimos menos cartos e xente que ten moitos cartos e que fai moi mal traballo ou pouco traballo para os cartos que ten. E isto é unha percepción que eu se me quedou na cabeza que lle vou facer. E unha segunda cuestión, este é máis puntual, pero para mí igual de importante. Cando se fale do Consello Galego de Museos, ou cando falemos do Consello Galego de Museos, temos que lembrar que o Consello Galego de Museos existiu, e agora parece que volve a existir, gracias ao empeño dunha persoa que se chamaba Carlos García Martínez, que se empeñou e estaba convencido de que era un organismo que facía falta neste país. E el se deixou a cabeza todo o que puido en que o Consello Galego de Museos funcionara, tendo, se é verdad, na sala de máquinas administrativa, outro nome que tampouco podemos olvidar, María Xosé Fernández Cerviño. Gracias a estas dúas persoas, o Consello Galego de Museos resistiu décadas. E agora, afortunadamente, parece que volve reflotar. Só quería facer constancia destas dúas partes. Gracias. Certo. Totalmente certo. Ademais que no Museo do Pobo Galego é onde reside a Secretaría do Consello Galego de Museos. Desde sempre e ata hoxe.
aquí. Sí. Después Molina. Una cosa muy breve en relación con lo que acaba de decir Felipe, que me parece de máximo interés, ¿no? Y también con lo que mencionaba Lois antes sobre los museos que no nacen del poder, ¿no? Es curiosa no sé si llamarle animadversión o por lo menos marginación que tienen los auténticos museos comunitarios respecto a la propia administración. Porque en ocasiones parece que incluso les molestan, en el sentido de que no los acogen en su seno, ni presupuestario ni de otro tipo, ni reticular en su funcionamiento, ¿no? Todo aquello que no surge desde arriba parece que no es bienvenido en la administración. Y en ese sentido es importante destacar la diferencia entre un museo comunitario, vivo, un museo vivo como el que nos mencionaba nuestro compañero, que realmente no es un museo, ni yo creo tampoco que está vivo. Y la diferencia es palmaria, mucho más allá de la legislación, de la definición de museos, de lo que podamos entender. Los museos que se abren desde fuera con una botonera no son museos de la comunidad. Son museos cuyo planteamiento es ajeno a la comunidad. Están hechos para que los visiten los de fuera. Es decir, es un planteamiento que lo que hace es favorecer el turismo, independientemente de que eso sea bueno o malo, pero que no tiene mucho que ver con lo que estamos hablando aquí. Porque si realmente el museo fuera de la comunidad, siempre estaría abierto. Porque cuando la comunidad requiriese la participación o la visita de ese museo, siempre habría alguien o alguienes que tendrían la llave y que entrarían a participar de eso que es suyo, además. La presencia de un museo que visitan los de fuera es simplemente una especie de institución ajena, que no es propia y que por lo tanto está allí como podría estar en otra parte. Quiero decir, es un atractivo, igual podrían hacerse capeas o cualquier otra actividad que se mantiene abierto porque viene alguien desde fuera a verlo. Pero ese alguien no es nadie de la comunidad, sino que es simplemente una persona que por lo que sea pues está interesada y igual que viene se va. Pero eso no es una cuestión ni cultural ni comunitaria, ni tampoco museística. Sí. Veo que esta mañana me comentabas que habéis vivido 15 años en un pueblo de 50 habitantes. Veo que hace tiempo que ya no vives ahí. Bueno, pues vete a la provincia de León, que es donde estás, y podrás comprobar cuántos voluntarios encuentras que abren ese museo. Y te puedo decir varios. Pero bueno, independientemente de eso, quería reiterar que yo no vengo aquí, a mí me han invitado. Dos, cuando me preguntó la señora anteriormente, me fui a la Real Academia Galega y dije, a ver si es que en castellano la RAE dice una definición distinta de museo. Yo me estoy refiriendo a los 48 millones y pico de españoles que no sois vosotros los funcionarios que trabajáis en museos, cuyos decretos son otros. Me voy a la definición de la RAE y de la Real Academia Galega. Y yo digo que son vivos porque no están trincados o cerrados. ¿Sería mejor tener un nido de ratas que se estuviese comiendo el contenido? Pues no sé, a lo mejor sí, pues puede ser. Gracias. Gracias. Molina. Bueno, xa que Felipe aludiu a ese tipo de museos locais, pois agradecerlle o recoñecemento que fai de nosa existencia, de noso papel. En realidade sobrevivimos en gran parte aos apoios de museos como o de Viladonga, cando estaba él e cando estaba a Elena tamén, museos como o de Lugo ou museos como o Pobo Galego, ¿no? Que sempre recibimos deles asistencia técnica, apoio e incluso compartimos exposicións, en fin, hai unha colaboración. Pero bueno, así todo é unha cuestión informal, ¿no? É unha convivencia en sociedade, como se está dicindo moito esa palabra ahora. Pero, vamos a ver, eu instaría de todas maneiras a que a ver se é posible que desta xornada e que a partir do propio Consello de Museos
se poda instar a Administración, como pedía tamén Carna, para que pudiéramos instar a Administración a un apoio decidido aos museos, instaría a que ese papel que na Lei de Museos concede ao Museo do Pobo Galego, papel de tutor de museos principalmente do noso tipo, pois que se efective realmente, non? E que para eso, no convenio que poda suscribir o Museo do Pobo Galego coa Administración, poda haber unha partida que sosteña un persoal que poda cumprir esa atención a estos museos que, como nos, estamos en rede informal, pero rede, ao fin e ao cabo, non? E me acordo un nivel das xornadas que o ano pasado se celebraron aquí, donde coñecimos o exemplo da rede museística Xarxa, chamaban eles, de Alicante, da Deputación de Alicante. Para mí, pareceume magnífica. Xa sei que os museos vamos sobrevivindo como podemos, os museos como os nosos, non? E que xa estamos afeitos a esa rutina de sobrevivir como podemos. E que moitas veces casi podemos pensar, podemos seguir vivindo sin axuda, sin apoio, porque vamos tirando. Pero a mellor faría falta esa forma máis estructurada de existencia, non? Para que pudiéramos acudir a ese tipo de asistencia técnica, asistencia informática especialmente, pero asistencia de todo tipo. Bueno, xa vos digo, últimamente, tuvimos a experiencia de colaborar con o Museo de Viladonga. O Museo de Viladonga nos restaurou unhas pezas de cerámica que atopamos na excavación que promovimos desde o museo para descubrir unha sauna por exemplo. Incluso nos facilitaron vitrinas. Bueno, o Museo de Lugo nos facilitou no seu momento material para expoñer, como pode ser unhas moedas romanas que apareceron na consagrada precisamente no seu momento, que custodian eles, o mesmo vitrinas, incluso no seu momento, fotografías de Evelyn, en fin, bueno. É unha cuestión que depende moito desa simpatía que nos ten. Por non decir empatía, que xa é demasiado manida. En fin, que hai que ver. Instar a Administración de que que de momento parece só honorífico, ese papel de museo tutor do Museo do Pobo Galego se cumpla. E sí, o Pobo Galego asume eso realmente, claro. E dotado suficientemente para que cumpla. Realmente, disculpa, porque vai con isto. Realmente non é honorífico, non? No artigo número 6 do patronato o que é o Museo do Pobo Galego, non di que o Museo do Pobo Galego vai a ser non o líder, pero realmente o interlocutor de aqueles outros museos máis pequenos e que sean etnográficos. Eu, sobre todo, como Lois, que daches en nada, non? E, sobre todo, para ver tamén esas bases de futuro, non? Que vas a imprimir nun museo que foi soño de seminario de estudos, non? E que está moi ben, non? Aportar ese abrir ao mundo Museo Galego, non? A ese mundo da lusofonía, pero a mí me interesaría, non? Ese artellamento, non? Que decía o compañeiro da Fonsagrada, non? De ente rector do Museo do Pobo Galego, non? Con esa cooperación en rede como a Xarxa que está facendo Heleno, non? Dentro de todo o que é a comunidade, e a ver se nos falabas un poquinho máis. Sí, bueno, eu, por alusións e con todo o prazer do mundo, podo vos decir, e está sendo grabado, o que di literalmente o decreto 111 do 93 é que o Museo Pobo Galego será a cabeceira simbólica e o centro sintetizador. Unha honra para a cal é preciso dotar de recursos a un centro que actualmente non os ten e que nunca os tivo. Polo tanto, non é por falta de vontade, é simplemente por falta de recursos. Nós, no momento que teñamos esos recursos, acometeremos ese e outros obxectivos, non teñas dúbida. Non podo ser máis claro. Por iso decía que desde o Consello instar a Administración a que dote, pero o Consello como tal. Totalmente de acordo. Como conclusión. Sen bois non se pode arar. Creo que me entendedes. Unha vez máis. Unha vez máis. Si ti lees as actas dos coloquios galegos de museos, do principio, do primeiro,
señor Montes. Exigir a administración, instar a administración, e así sucesivamente, hasta que o Consello de Museos foi Ahora recordará que volveremos a insistir, a instar e a exigir, pero será a sociedade a que nos diga se están por eso ou non, se están por ese labor ou non, ou se prefiren outra cousa. Xa se verá. Sí. Sí, ademais, eu engadiría unha cousa, é dicir, a isto que acaba de matizar e precisar Felipe, máis o que dixo Lois. Digamos, unha cousa é o recoñecemento negro sobre blanco que aparece na normativa que se lle outorga, felizmente por outra banda, ao Museo do Pobo Galego, non nesta normativa, nesta lei do ano 21, xa nas anteriores, xa figuraba eso, senón que, lóxicamente, haxa, digamos, o corpo estructurado, que iso que é un sistema, o corpo estructurado para que iso teña doada, viable e organizada aplicación, que iso é o que falta. Porque, evidentemente, a disponibilidade do Museo do Pobo Galego para todos os museos do país é exemplar desde sempre. Pero, claro, cos medios que ten, só pode exercer unha función fraternal, é como unha fraternidade, pero, evidentemente, o que se demanda, imagino eu, é algo máis, non? E, digamos, ter a capacidade para poder avanzar no seu propio proceso como museo que ten aínda moitos nutrientes que absorber e que moitos inputs, pero moitos outputs que ten que devolver á sociedade, pero para que os outputs relativos a esa función coordinadora co resto dun hipotético sistema galego de museos se plasme e funcione, exixen de que as administracións e todas, incluído as legislativas, porque as leis saen dun parlamento, non esquezamos eso, non dun executivo, que todas os que legislan e poñen negro sobre el blanco esa función atribuíble ou atribuída ao Museo do Pobo Galego poda ser executable, como Dios manda. É dicir, este é o tema. E neso estamos, o cual eu tamén defendo, como dixo Felipe hai un momento, que o Consello de Museos inste de novo, despois de 20 e tantos anos, que siga instando, digamos, estas desideratas, pero hasta agora non foron, digamos, moi escoitadas. Máis intervencións? Os da mesa, queredes intervir algún da mesa? Bueno, eu queria dicir unha cousa, porque no tema da comunidade, eu son consciente que estamos un museo moi institucional, que temos recursos, pero cando estamos en todos estes traballos de comunidade, moitas das persoas que traballan con nós están nun sistema moi precario, laboral, e justamente nesos traballos van máis alá en realidade do que están, non? E hai un compromiso co museo, coa institución e cos colectivos que traballamos que van moito máis alá do que moitas veces o que se les paga, non? Porque penso que moitas veces, claro, tamén cando estamos en museos moi institucionais, que temos esa presencia, pois parece que o traballo cos colectivos e con moitos, pois, bueno, pois o facemos dunha maneira rutinaria. Cando moitas veces hai algunha persona aquí na sala que traballa con nós, pois hai un compromiso que vai moi por encima dese concepto de traballo. E penso que iso tamén é un recoñecemento a moita xente que se está quedando no camiño porque non pode acceder aos postos de traballo, que ao mellor están traballando en institucións que sí que teñen se ven como moi sólidas, cando en realidad
en esas institucións hai moita precariedade, e moita precariedade femenina, tamén vamos a decirlo, non? Penso que a veces é moi injusto cando non se pon en valor todo ese traballo, porque é un traballo de moito compromiso, e sobre todo que dá moita rabia é cando empezas a ver xente que se queda no camiño, non? Xente que non pode sobrevivir en este medio e busca a vida por outros canles, non? Moitas veces, claro, están en espacios urbanos, en espacios moi consolidados, pero nesos espacios urbanos cada vez máis hai unha precariedade moi grande, non? O Coruña, bueno, non ten as luces de Vigo, pero ten moitas cousas que lucen na Plaza de Lugo, en moitos sitios, a xente a ve como unha cidade moi luminosa, moi dinámica. Hoxe en día, bueno, hoxe moita xente dicía, bueno, en Coruña parece que todo se move. Bueno, en Coruña todo se move, pero hai outra Coruña moi silenciada e con moita precariedade. E parte desa Coruña está traballando con nós en moitos programas de comunidade, desde os artistas, a xente que leva os obradoiros. E, bueno, eu penso que tamén temos que poñer o foco en ese tipo de cousas, non? Porque moitas veces, pois, no mundo urbano parece que todo é esa pantalla. Bueno, todos coñecedes a tenda de Inditex en Coruña, e, bueno, está grabado, pero, bueno, é un fachadismo, non? É un fachadismo. E no mundo urbano, hoxe en día, e non solamente Coruña, penso que é así, non? No mundo urbano hai moito fachadismo. E hai moita imaxen, e a xente se ve por la rúa e parece que todo o mundo pois está ben, pero hai moitísima precariedade, moitísimos problemas. Bueno, eu quería decirlo porque, bueno, penso que tamén é xusto recoñecer o traballo desas mulleres e de algún home tamén, non? Pero principalmente mulleres. Nada. Perdón. Sí. Outra intervención por aí. Parar, porque creo que isto un pouco, esta sensación de seguimos, mantemos, instamos ás administracións, non funciona, pero aí están todas as persoas que acabas de mencionar, entón, o sea, un pouco... É unha gran Non, é unha contradición moitas veces cando estás lanzando esos programas, cando estás traballando esos programas, saber esa parte, eres moi consciente desa parte, non? Tes a contradición de que queres lanzar o programa, que queres ir para adiante, pero tamén tes esa conciencia, non? Mala conciencia porque sabes dese problema, non? As administracións, bueno, se refuxan moitas veces en que as cousas se van facendo, en que as cousas van funcionando. Moitas se fan, bueno, no noso caso, fanse a través da Asociación de Amigos de Museo, entón tampouco están dentro do que é orzamento da administración, pero, bueno, é unha realidade que tamén, como claro, podes instar a administración, podes estar como, se levades 20 anos instando para o Museo do Pobo Galego, pois, do tema de personal tamén se leva instando para moitas cousas. Pero, bueno, habría que facer un esforzo tamén, se algún día se presenta algo sobre a situación dos museos en Galicia, como dotar desas novas prazas, sobre todo en relación a moitas profesións que están entrando nos museos e que tampouco están metidas no organigrama e que non están recoñecidas porque non son documentación, porque non son investigación, pero que hoxe en día toda a parte, e falaba alguén que a educación tende a ser un servicio cando é unha función básica, non? Pois eso require tamén crear un tipo de prazas que nunca se crearon e que, bueno, a mellor tamén é por a idade tal que ves moi difícil que na situación que estamos agora se vayan a crear, sinceramente. E despois o que leva é moitas contradicións. Nos estaban falando primeiro da mañá que os museos, bueno, teñen esta parte dunha cara e outra, non? Pois tamén cando estás traballando dentro e facendo todo isto para a comunidade, pois, bueno, ven xente vulnerable, pero es que a xente moitas veces que está traballando con eles tamén é xente vulnerable, non? E o sabes. E, bueno, é unha contradición coa que se traballa, sinceramente. E o galla algún día lle poñan remedio, non? Pero, bueno.
Algúnha intervención máis? Solamente unha aclaración. Neste momento, fai poucos días, acabase de crear dentro de ICON e de CECA o grupo de interés Museos, Territorio e Comunidade. Está a punto de empezar a funcionar. Vámoslo coordinar dende Lugo, así que aquelas persoas que queiran formar parte do grupo, bueno, tú estiveches xa no Prado cando tuvemos as reunións previas, entón nos acaban de comunicar que está aprobado o grupo de interés e vai a ter eses museos, territorio e comunidade. E, bueno, servirá tamén para traballar sobre as problemáticas que iramos poñer riba da mesa e en outro ámbito. E antes, cando falábamos de facer instar a través do Consello hoxe, porque decíamos que antes a presidenta no inicio dixo que estaban a punto de presentar o informe e que ese informe hoxe escuitaría o que estábamos a falar, entón que se servía de algo que estábamos propoñendo como reflexión final, pois a mellor a través dese informe, pois para poder enriquecer o informe da gravedade, sobre todo, sempre parece que é o mesmo na situación dos recursos humanos, pero que está claro que un museo sin recursos humanos non pode facer as funcións que ten que levar a cabo como museo, entón non podemos seguir mirando para outro lado, e sobre todo porque se están legislando, se están facendo leis, e efectivamente a propia administración quen controla quen legisla, entón chegará un momento, agora acaban de sacar tamén a de inclusión, antes a de museos, é dicir, pero tú repasas o que pon esas leis e quen, o sea, se están incumplindo, non? Entón un pouco tamén como instar a que se cumpla o que está en aspectos normativos, e para iso terán que dotar, e a fórmula do Museo do Pobo Galego, obviamente está claro que o Museo dos Museos, o noso Museo dos Museos non pode estar con esa dotación orzamentaria, ten que ter unha dotación orzamentaria que a mellor un ano non pode ser, pero ir medrando progresivamente, porque a figura e o papel que xoga ese museo é decisivo para todo o noso territorio, non máis alá de onde este o Museo do Pobo Galego, é o noso museo, é o Museo dos Museos, é algo no que nos sentimos todas reflectidas, entón creo que o que decía o noso compañeiro de Fonsagrada, o sea, Molina, a necesidade precisamente de que ese museo seña o gran museo para como cabeza de rede para prestar servicios de todo tipo, de carácter científico e técnico e outros tipos de colaboracións que farán falta porque a vida vai evolucionando, pero é clave unha aposta seria por o Museo do Pobo Galego. Creo que ao día de hoxe falar de lei e de museoloxía empeza por apoiar o Museo do Pobo Galego. Eu, unha vez máis, por alusións, agradezo os comentarios e non me gustaría rematar esta xornada con unha visión pesimista. Eu quero pensar nun horizonte claro e luminoso. Tuve a sorte persoal de vivir, estudar e traballar en Portugal e ali aprendín algo fundamental. A base social é a nosa forza e o Museo do Pobo é o Museo do Pobo, pero grazas a Portugal sabemos todos que é perfectamente posible facer unha revolución, cambiar as cousas e que nunca nos debemos esquecer de algo fundamental, que o pobo que máis ordena. Ese é fundamental. Bueno, por última vez, algunha intervención máis? Bueno, pois entonces eu dou por pechado, perdón. As conclusións é mellor que se elaboren con máis calma, non? Hombre, pareceme un pouco petulante pola miña parte sacar eu as conclusións. Eu entendo, en todos os coloquios as conclusións se facían, digamos, con unha certa maduración. Pero, bueno, eu si pecho o coloquio, se vos parece ben, agradezo aos 5 integrantes da mesa, Encarna, a Secundino, Manuel, Lois e Ramón, as súas respectivas intervencións e a todos os que intervistes no coloquio. E para pechar un pouco isto, non sei se tanto a presidenta do Consello como a presidenta do Consello da Cultura Galega como do Consello Galego de Museos queren pechar elas como é lóxico. Eu non ostento ninguna representación para tal palabra, pero sí, en nome, polo menos, dos que estamos nesta mesa, agradecer tamén ao Consello da Cultura Galega, na persona da súa presidenta, digamos, que nos dera esa acollida
que tanto precisaba o Consello Galego de Museos. E iso non solamente acollida, senón apoio logístico e apoio de todo tipo. E iso, evidentemente, hai que dicilo, porque é de agradecer. E, pois, igualmente, a presidenta do Consello Galego de Museos e a directora do Museo de Belas Artes, coordinadora destas xornadas e representante do Consello dos Museos no Consello da Cultura, o seu traballo e que tiveran a ben, digamos, promover o formato e o programa destas xornadas que o galla que sigamos mantendo regularmente. Eso corresponde vos a vos. Gracias. Tranquilos, tengo que... Nada, simplemente, bueno, quero agradecer tamén a presenza hasta o final de todos. Para nós, este momento é un punto e seguido. Nada máis que un punto e seguido. Pero ni siquiera esperamos o ano que ven. Naturalmente, se vos te razón xeras de facer unhas conclusións, hai que pensalas un pouco demoradamente, pero sempre, se vos facedes as conclusións da xornada de hoxe, esas conclusións podense colgar na mesma página que quedarán colgados todos os vídeos. De todas maneiras, como eu dixen no inicio, que nós tamén queríamos aprender da xornada de hoxe, a xornada está gravada para logo ser revisada con cuidado e ver que efectivamente que liñas poden ou reforzar ou contradín algúns dos aspectos que están xa no informe, que o informe está feito. Podemos decir que hasta dentro de hoxe nun ano, como se decía antes, pero nós o día 2 estaremos no Museo Terra de Melide. Se falou aquí hoxe moito de Melide. Pois no Museo Terra de Melide nós celebramos todos os anos os que no seu día foron 500 anos daquele encontro na metade do reino. E todos os anos, a principios de decembro, imos a Melide e este ano toca falar de hospitais e albergarías fitos nos camiños históricos e de peregrinación. Así que os que esteades interesados, ali vos esperamos. E se non, antes, o día 28, en Betanzos, para falar de Llorens, revisando a nosa arte. E se non, o día 12 de decembro, en Lugo, Contino Grandío. E non sigo facendo anuncios. Ben, pois eu o que vou facer é agradecer, lóxicamente, xa o dixemos moitas veces, levamos uns anos de capa caída e o que estamos intentando precisamente é retomar estes encontros e intentar, bueno, pois volver a reunirnos, volver a falar de museos, darlle ese pulo que tanto necesitamos. Entón, bueno, pois convido a todo o mundo que nos axude, que nos anime, que nos ofrezan ideas para, si é posible, intentar conseguir facer outra xornada non en novembro do ano que ven, sino moito antes. Bueno, simplemente grazas a todos os que participaron, os que estades aquí, e esperamos que podamos ser capaces de conseguir facer, bueno, pois 1, 2 ao ano, sería estupendo. Moitas gracias a todos.